falar a Xuxo Lamonte da maneira que facemos nós, así. Son horas de mirar para atrás, de achantar os pés sobre a terra e de deitar olhadas no futuro. Non son palabras miñas, pero son palabras aceitadas para este acto. Non podo evitar nestes simples que a emoción me embargue e que, botándome unha man sobre os ollos, vexe aqueles días xa moi lonxanos en que Xuxo Lamonte daba os seus primeiros paseños como un meriño da música no campo da canción. El foi o máis novo dos Voces Teiras. El iniciouse cantando na Asociación Cultural de Vigo cando case que aínda levaba pantalón corto. Pasaron moitos anos desde entón até hoxe, e día a día, semana a semana, acto a acto, preso a preso, tortura a tortura, folga a folga, Xuxo Lamonte foi nos acompañando, sempre no lugar preciso, sempre acudindo as chamadas populares, nacionalistas e proletarias, como o sangue acode puntualmente a ferida. Este é o momento de saudar a súa voz potente, o seu gusto exquisito para atopar as mellores letras entre toda a poesía galega antiga e moderna. Este é o momento de saudar, sobre todo, a súa alegría, a súa ledicia diante do mundo, o seu sorrir generoso, a súa entrega aos demais, o seu amor pola música e por todo o que neste mundo nos fai ser mellores e máis lentos. Xuxo Lamonte, saúdoche e acórdome do teu pai. Xuxo Lamonte, doche o meu saúdo e acórdome de todos os teus compañeiros e amigos de tantos anos. Xuxo Lamonte, saúdoche e desexoche moitos anos, moita felicidade, moita alegría aínda na tua vida.